Que tal, señoras e señores? 6 e 8 minutos da tarde, chega a Cociña en directo á Televisión de Galicia. Imos facer unha receita que a moita xente lle vai gustar, pero xa que vos poñedes a receita, que temos que poñer nós? Os cociñeiros, que pasen, por favor. Xulio e Begoña, un aplauso para eles. Vamos, vamos, aí, aplauso, un pouco de ánimo, un pouco de ánimo, un pouco de ánimo. Para, pa, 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 pam. Que tal, como estades? Moi bien. Sí. Estás ben? Claro, estou de maravilla. Estás ben, estás contenta? Estou. Sí, e ti, Xulio? Eu, genial, de maravilla. E a semana pasada non foi unha boa semana, digamos así. Eu a semana pasada ganei. Cantos veces? Oh, casi todos. Que va, que va. Como non? Non. Sí, home, sí. Bueno, da igual. Revisa. Semana nova, mentalidade nova, vale? Bueno, veña. A hora de cociñar. Que gracioso Está está. gracioso, verdad? Semana nova, Como a camisa, mentalidade a camisa. nova. Señoras e señores, seguramente queiran saber o que imos cociñar. Bueno, pois esta é a receita que nos trae Milagros, de Santiago de Compostela. Son Milagros Mosquera de Laraño. Vou a propoñer facer uns pimientos de piquillo rellenos de bacalao, gambas e castañas. Eu sofrito a cebola, o bacalao pode ser sofrito ou cocido. E o que fajo todo ese mejunje, paso a rellenar os pimientos, fajo unha pequena salsa de bechamel para que ligue, e despois a outra bechamel poño a por encima dos pimientos e botolle un pouquiño do sofrito que me sobrou, poñollo por encima da salsa de bechamel. Vai ao forno e eso está chachi piruli. Eso está chachi piruli, dixo Milagros de Santiago de Compostela. Bueno, estará ou non estará chachi piruli? O que está claro é que o pemento é algo que a maioría da xente, a maioría dos galegos e galegas, encántanos, arrasa por onde pasa. Como imos facer isto? A ver, A mí Begoña. encantan os pementos. Veña, pois contame. Pero eu vou usar un pouco da miña terra, que estes son do Imbra. Vale, mandarlle un bico. Vamos mandar un bico ao Imbra, que ademais está pasando mal co lume, o Imbra, toda a provincia de Ourense, o sur de Lugo, e nós estamos aquí, entón, xa que facemos pementos e pementos do Imbra, para reivindicar o produto galego e o produto verde, porque queremos Verde. que o Imbra siga sendo verde como os seus pementos. Imos facer pementos do Imbra. Begoña, moi ben. E nada, vou facer así un pouquiño da receta de Milagros. Vamos facer un sofritiño. Que raro, unhas... Sí, a min gustan os sofritos. Estás innovadora cos sofritos, non? E vámoslo rechear con un pouquiño de langostino. Moi ben, ese é o plan de Begoña, que vai ser un pouquiño innovadora. En vez de pementos do piquillo, vai usar pementos do Imbra. E Xulio, que vai usar? Pois eu, se me dan uns poucos do Imbra, prefiero tamén. Vale, pois Prefiero tamén, veña. Inda que sí que vou utilizar uns pouquiños de piquillos para unha salsiña que vou facer despois. Eu, en vez de langostinos como Begoña, vou utilizar bacalao. Vale? Vou facer un sofritiño tamén para variar un pouquiño. Entón vas seguir un pouco a receita de Milagros. Pero co bacallao, co bacallao. Co bacallao. Pero, en lugar de botarlle bechamel por encima, vámoslo cubrir despois ca salsiña. Acaba de darlle a funcionar a vitrocerámica Begoña. Mira que lle dixen que non tocara nada, Ata que eu diga, podedes empezar, pois nada, ela xa lle deu pa diante. xa está. Pero é porque lle vou dar ele uns poucos pementos. Sí, por eso, Vai non? fretir os meus Vai primeiro. fretir os meus, sabes? Bueno, entón vas a utilizar, por facerlle un pouco a pelota... Un poquinho de allo, un poquinho de cebola, nada máis para o sofrito, o bacalao, e despois vou facer unha bechamel. Ai, que guai. Darille unha pouca Begoña, xa que me fai os pimientos. E os de Ai, piquillo tamén gracias. vas usar. Os de piquillos vamos utilizar para a salsa. Vou facer unha salsiña. E voume quedar co da bechamel, que a bechamel é algo que ás veces a xente que lle ten así un pouco de medo, non? No, pois non é... Fácil. Sí, non matou nunca a ninguén unha Moi bechamel. ben. Pois vai Vale, dando vamos. ti. Moi Eu, ben. mentres tanto, vou ver como pelas ou como preparas os pementos para fritilos. Hai que primeiro habrá que fritilos antes de pelalos. Sí, no, pelalos no, perdón, pero preparalos. Vamos fritir. E botalos así, inteiros. Mira, ahora teño o aceite cantando, pero o aceite ten que estar a unha temperatura media, aí a 130, 140 grados. Non pode fumegar moito, pois non queimansenos. E o que nos interesa é que nos pelen ben, pero que queden con sabor a pemento, non a sabor a queimado. Claro, atenta a Galicia, porque somos moito de pemento. Pero algunha vez vos preguntastes como se frita o pemento ou como se fai o pemento? Porque eu prendo o lume E darlle pa diante. e doulle pa diante, non Aí. sabía que tiña que estar a media temperatura. Home, é que se non podes eche negros. Xa. E os de padrón tamén. Os de padrón teñen que estar a unha temperatura Media. media. Tampouco poden estar aí moi fuerte, porque senón bótalos e salpicas de Claro. todo e queimanse eles. E como sabes cando está a temperatura media, máis ou menos? Botaslle un cachiño de pemento ou algo para... Mira, eu meto o dedo. Estou acostumbrada. Como
Que lle meto o dedo. Claro, meto o dedo. Ti faz como miña avoa poñía a ferver a auga e metíalle tamén así o dedo. Claro. Que vas caldar o dedo. Os que estamos acostumbrados non hai problema. Pois veña, mételle Xa o o dedo. ves así, mira. Estás? No. No, mira, ves. Non pasa nada. Bueno. E o pemento ten que estar seco. O de meterlle o dedo na casa mellor non o fagades, vale? Non o fagades o de meterlle o dedo ao aceite, por favor, que non queremos Aí que se vai. queime ninguén. Vale. Pero o que vexo é que terlle que poñer non moitísimo aceite, porque son moi grandes, non hai que... Non, porque lle vamos dando a volta. Claro, non hai que cubrilos a aceite. Mira, eu collo os máis grandes, Hola, porque así despois a Julio olle así uns pouquiños. Eu quero grande, Darlle os máis... Sí, dolle os máis grandes. Eu quero grande que... Para que vexo que hai ali no Imbra. É que rico está, Home, O pemento do boísimo. Imbra. Oh, é grande, En temporada ahora. é grande, clásico da nosa gastronomía, donde o haxe, que, por certo, a xente da casa, recordarvos que podedes chamar, Podedes chamar e comentar que variedade de pemento vos gusta máis, por exemplo. Vos gustamos máis o de Herbón, o da Imbra, o da Arnoia, eu que sei, o que poñedes vos na vosa casa, vos chamades e comentades as receitas que estamos facendo hoxe aquí no Voltas co Prato do Quen Anda aí verán. E, por certo, tamén temos cartiños, que sei que vos gusta cando repartimos el perlé. Pois temos preguntas e a primeira pregunta despois xa vos la soltarei, que non me apetece dicila ahora. Veña, frita aí. Mira. Xa van. Hai que ter tino porque se lle pos moito lume... Se lle pon moito lume, queimanse. Pero Claro. teñen que coller este colorciño así dorado. Ves? Ah, vale. E por vouche enseñar como se pelan. Posme enseñar a pelar o pemento? Claro, mira. Agora, cando Pono a estén así... pelalos. Pono a él a pelalos. Vou te poñer a ti. A pelar os pementos. Polos nunha bandexa e tápalos cun pouco de papel de aluminio. Vale. Co brillante para baixo. Co brillante para baixo. Co papel de aluminio brillante para baixo. Ah. Porque reflicte e así Aguanta o calor. Claro, mantén o calor e o que fai é unha sudación do pemento e pela moito mellor. Que lista es, Bueno, a veces. É listaza, Non todos os días. Vamos a botar un vistazo a Xulio, a ver. Xulio, Bueno, pois eu teño aí o sofrito en marcha xa. tamén ti nunca faz sofritos, non? No, Neste programa, sofrito é... Mira. Sofrito é como o presentador, está todos os días. o sofrito ten que estar. Ten É que a base da... Sí, a da base dos cociña guisos. galega. A base dos guisos. Sí, sí. Entón, mira, aquí estou facendo o sofrito. E aquí vou ir quentando un poquinho de nata, Vale. Vamos a facer un cen. Unha medida de yogur, como aprendimos a semana pasada. Pois mira, unha medida de yogur de nata. Pois mira, son 125 De gramos de tona. yogur, vamos a calcular uns 100. De nata, Mira o sofritiño, mira o mira sofritiño. como lle dá que cañeta. rico. Mira como fai o movimento erótico de... Ves, como é? Espera, vou facer o dela, ve. O de... Como aprendes, aí está, el menito sexy, Aí está. E ti xa estás botando... Estou botando os donde a piquillos toda estás botando e a nata. tamén os pementos do piquillo. Do pequillo, e vou dar un poquinho de calor e despois vou añadir parte dese sofrito aquí. Moi ben, por mentre lle vas dando, vou ver que lle parece a Milagros, porque Milagros xa está connosco aquí no programa. Por favor, ven ver a túa receita. Milagros de Santiago de Compostela. Un aplauso para Milagros. Hola. Que tal, Hola. Milagros? Muy ben. Como estás? De maravilla. De maravilla? De maravilla. Pois benvida ao Encantada. programa. Benvida ao programa. Así que che gustan Igualmente. moitos pementos. Me encantan rellenos, me encantan. Sí. Sí. Despois fritos, de moitísimas maneiras se poden facer. Vale, pois mira que receita Está está moi ben. facendo, Pois, Porque ela xa de primeiras o de piquillo xa dixo nada. Nada. Eu barro pa a terra, pa a pois casa, de maravilla cada un, como queira. como queira. Queres botarlle aí un No, cheirado? bueno, xa. Xa te cheirado, ponte aí, Cheira. arrímate. Que? Está riquísimo. Sí, É como que xa se comen así. Mira, un cachinho de pan. Un Claro. cachinho Sí, de sí. pan e metes aí 2 tiras de pemento. É uns huevos. Xa te é uns vamos, huevos. E a ver que está facendo este. Vamos de A cheirar ver, aquí. vamos de cheirar aquí. Mira, Claro, estou facendo o sofritiño, Sí. que é o que llevo a botar despois o bacalao. ti botabas Este- de bacallau, na tua Bacallau, gambas. gambas e castañas. Pero castañas Castañas. ahora, como non é tempo, por eso non... Aí nas nas en metemos. bolsa. Sí, Sí, pero nós intentamos que sea de produto temporada. Bueno, entendes? pues, de Milagros, maravilla. Somos así. Moi ben. Porque ti na receita falabas de castañas, pero despois non as usaches, Bueno, non o dixen, pero eu dixen Que a que- receita. Sí. Pero tampouco non dixen todo. Claro. Dijo algo, non todo. Eles son os que teñen que Queda co facelo. secreto. Claro, eles están versionando un pouco a túa receita, estánlle dando así, pues, un aire. Un aire, a unha túa voltiña, receita. unha voltiña. Ti... A castaña é o mellor. Eu creo que yo puxen xa moi fácil, creo, non? Estes Sí. dos profesionales. Home, e agora hai que ver quen gaña. Ai,
Bueno... Eu non me caso con nadie. Ai, así me gusta, Milagros, así me gusta, mejor. Así me gusta, porque aquí este home xa quixo usar o bacallao para comprarte. Bueno, no. Ai, non. É os piquillos. Penso que no. Non, home, non. Si non houbera Xa falado cañotas aí que- comigo, non falou nada, Bueno, no, seguro que xa te chamou antes de vir, verdad? Non me extrañaría nada. Non tuvo ese justo que non tengo o meu teléfono, verdad? Non tuvo ese detalle. De momento non. De momento Xa non. veremos despois. Vale, Milagros, vouche pedir que te sentes ali na cadeira dos Pa sufridores a controlar. controlar. Vale, porque temos unha chamada telefónica. Veña, por Perfecto, favor, moitas venga. gracias, Venga, Milagros. hasta ahora. Ai, a ver, Ti espera, antes da chamada, espera, que algo vas facer ti, non? Necesitas un poquinho de sofrito, ti, Begoña, ou non? Eu sí. Sí, vou che dar A un ver se me poquinho. faz un pouco. Ah, vale, va a ser No, eu generoso. sofrito non cho quero. Mira, Señor eu quero che generoso. bechamel. Veña, Pero bechamel, vou na facer... Non empecé aínda. farme un Non pouquinho quero lo. para mí. Queres sofrito ou non queres? No. Pois non, para mí lo. No, Bueno, no. ti contanos entón. Ahora vas saltear Ahora un pouco. vou saltar un poquinho o bacalao e xa retiro do lume. Este outro sofrito que Begoña non quere. Sí, que non queres. Despois, ahora xa é tarde, Begoña. Se non... Claro, entón. E ahora Vale, isto espera. simplemente- Déixeme recapitular. Colliches do sofrito a metade. Foi para saltear o bacallao. Sí. E a outra metade... E a outra metade para a tona, para facer a a nata, salsiña. máis os pementos do piquillo que estás facendo ti. Eso é. Vale. Acabáramos. Oh, Ahora, un mira. pouquiño. Simplemente que colla calor, porque despois ímolo terminar. Vai, ti aí. Vale. Eu entendo que isto, porque ti pediches pementos a ela, entendo que isto todo vai ser para rechear despois os eso é, pementos. xusto. Ah, mira. Ahora, É que eu son tan de bacallao. Eu cando vou a Portugal teño un pouco de enfermedad con eso. sí. Cada vez que vou a bacallao teño que pedir bacallao, o sea, a Portugal teño que pedir bacallao. Bacallao e francesiña. Sí, Sempre. a é un pouco É unha farturenta, bomba. non? Pero que bomba. Ves, entón aquí temos a nata, a parte do sofrito e os piquillos. E ahora este triturámolo. Hola, que rico. Ves, e xa temos unha salsiña que é co que vamos a cubrir despois os pementos. Moi ben. Mira, cañotas, último pemento. E ti o último pemento para fora. Ya está. Mira. Ala. Bueno, pois creo que hai xente que nos está vendo na casa, así que imos ver que lle parece o programa, se lle gusta ou non lle gusta o pemento. Hola, que tal? Boas tardes. Hola, Hola, que tal? Con quen falo? pois son Suso, Suso de onde? de Budiño. De Gudiño. Bueno, Sabes onde queda? non, a verdade é que non, pero podesmo explicar ti. No Concello do Pino, preto da tua Ah, terra. ostras, no Pino. Bueno, No Pino, sí. pois mira, estamos casi, está tamén cerca de aquí de Ordes, Non estamos Sí, moi longe queda tampouco. pejadiño, verdad que sí? Bueno, a ti eres moito de pementos ou non, Sus? Eventos son máis dos de Arbón, sí, justame máis, pero bueno, Bueno. como son de potente, como os de todos. Non nos vamos poñer exquisitos tampouco, home. Non, home. Claro, se estamos facendo aquí pementos de Oimbra, pois vamos lle dicir aos de Oimbra que teñen pementos vos. Sí, home, sí. Porque ti eres máis de pemento pequeno, non que grande. Sí, a verdad que sí, pero bueno, grande tamén se vai comendo, Eres de enchelos e rechelos con algo ou non? Renchelos, pois, os morróns sí, os vermellos sí, os verdes xa me saben así, pero os outros sí que tal. O que pasa é que, claro, cando veñen con bechamel e tal, queres de botar a boca e tens que esperar que enfríen. Ah, porque queima. Porque ao mellor escaldan un pouquiño, non? Sí, sí. Sí. É o problema que ten a bechamel, cando está quente... Que a gana de comelos, pero hai que ir con xeito. Sí. Además, pecamos do vicio de metelo rápido e despois escaldar. Eso Claro, pasa sempre. claro, porque queres ya botarlle a boca xa e... É como cas croquetas tamén. Pasa cas croquetas, exactamente Sí. igual, exactamente, pasa cas croquetas. Bueno, queres vir ao programa? Apetéceche? Encantado, sí, home. Xa sabes que dicimos que as receitas poñe de las vos, así que tens que vir ao programa. Pois logo vou poñer unha aí que me saiba a min, claro. Que che gusta? Dime así algo rápido. Pois bonito, por exemplo. Veña, comprocho bonito. Pois vémonos no programa, moitas grazas. Moi ben, gracias a ti. Un Veña, bico, hasta logo, cañota. un bico pro pino, que eu direi ben. Pino. Chao. Chao. Bueno, Xulio, que tes por aquí? Veña, contame. Listo, mira, ahora isto vou deixar que repose un pouquiño. Vale. A salsa xa a teño, entón só nos quedaría a Toma. bechamel. O sea, nada. Touchos. Se mordás, colle. Ela, Feito. ela vai che dar os pementos porque ela é así de boa persoa. No, porque quere que lle faga a bechamel. Vale. Porque quere que lle paga Sí. tamén a bechamel. Aquí non hai nada gratis, Mentre macho. recolledes, mentre vos preparades, imos ver que é o que pensa Galicia do pemento. Porque Galicia é verde como o pemento. A
min os que me gustan moito son os de Betanzos porque non pican. Os que máis me gustan son os de Padrón. A mí me gustan moito os de Arnolla. Me gustan mucho los morrones, los grandes. Gústame todos, os de Padrón, morros, os verdes, os dorenses, todo tipo de pimenta. Tanto o vermello como o amarelo son máis doces. O máis dulce é o amarelo, despois vería o roxo e despois o verde. Pero todo el pimiento nace verde. Se son roxos con un pouquiño de verde, ainda me gustan máis. Sei que fan bonito nunha mezcla, pero o sabor máis ou menos ven sendo igual. Para mí son todos iguales. A min gustame sobre todo fritos. O asados. Fritos e sal gordo na máis. E non moi fritos, que senón non saben ben. Relleno también son muy ricos. Podes facelo con atún, con gambas, con merluza, co que queiras. É que agora cheiro a pimento por todos os lados, entón teño ganas de comer pimento. E ademais, isto, o que ten o bo da televisión é que de repente puxemos un vídeo e enfriaron os pimentos, Begoña? Mira. Enfriaron os pimentos. Que lle fixeches para que enfriaran tan rápido? Soplarlle. En 50... No, isto foi a magia da televisión, que de repente tiña os pimentos fritos. Hai que deixar que se enfríen os pimentos para despois... Pelalos. Moi ben. Como me completas as frases, Xa te digo. É increíble, É como os pelas, que me está sorprendendo. Voulle dando cun cuchilliño así pouco a pouco. É que teñen a piel moi fina. Xa. Tampouco, hasta se poden comer capeles, sí, un pouquinho Sí, de bueno, sal, sí. un cachiño de pan e xa está. E quitaslle as sementes tamén. Mira, quitolle así un pouco, sí. Este pouca ten, Ah, sí. Que ben, que ben. Este pimento debe de ser de boa terra, verdad? Home, claro que de boa terra. De onde é? De Oimbra. Ah, se me parecía. Ti non terás nada que ver con Oimbra, verdad? Estou ao lado. Bueno, vale. Bueno. Bueno, cañotas, ven a aprender a facer a bechamel, anda. Pregunta para espectadores. En Begoña, de onde é o pimento que estamos facendo hoxe? De onde dirías ti que é? Non o digas. Non o digo. Non o Vale. digas, que xa o dixetes bastante. Para a xente da casa, primeira pregunta do día, 50 euros en xogo, de onde son eses pimentos que estades vendo en pantalla? 664 48... Oi, direi no ben, 664 48 34 19. Podedes chamar e podedes gañar 50 euros para a compra que veñen de maravilla. A verdade é que sí. Ai... Cañota. Que? Que queres? Ven de palle. Mira. A min xa me chaman, xa me van chamando. Vamos a facer a bechamel. Vale. O primeiro, puxen medio litro de leite a quecer. Medio litro é moito, non? Bueno, depende. Nos vas facer moita bechamel. No, vou facer un poquinho para min e outra para ela, que hai que gastar o leite das vacas que hai en Vale. Galicia, Mira, un poquinho de manteiga. Vale. Dalle, este que... Doulle así? No, non fai falta. Ah, Un poquinho de xa sal. botei por fora. Ves? Un poquinho de sal. Vale, Repito, manteiga, fariña, un poquinho de sal e o leite que temos. Vale, e o leite hai que fervelo, uno. O leite ten que estar quente para que nos axude despois a espesar a bechamel. Isto xa está prendido tamén con calor. Vamos botar 30 gramos de mantequilla. Importante para a xente da casa, que despois vamos desmitificar un pouco o tema da bechamel, que moita xente pensa que a bechamel é dificilísima de facer. Vas ver que é sencillísima. Vale. Mira, desfacemos un poquinho a... Ademais, a bechamel que podemos aproveitar para todo, porque levan as croquetas, leva a lasaña, Claro. botámola no recheo dos pimentos, e podes usar para todo. Mira, o único que vai... Isto vou a apagar porque xa... Como vai esta cociña, Esta vai... Maravilla. Non hai que estudiar para isto. Xa está quente. Non, ves, primeiro que tens que facer é desfacer a... A manteiga. A manteiga, vale? Vale. 30 gramos de manteiga. 30 gramos de manteiga, si eso, E que estás buscando? Unha culler. Pero como manteiga vamos a botar... É a mesma cantidad de manteiga que de fariña, vale? Ah, vale. Entón vamos a botar 30 gramos de fariña tamén. Así, a ollo. A ollo meu. 30 e 30. 30 e 30. Partes iguais, é fácil. O que vamos a facer é unha bechamel para que ela pode utilizar para bañar os pimentos. Se queres unha bechamel máis espesa, pois un poquinho máis de fariña e un poquinho máis de manteiga. O sea, o espesante son a manteiga e a fariña. Eso é. Vale. Ves, con isto faz. Faciliño. Sí. Ves? Que é como unha pasta que quede ben disolta e que se fría un pouquiño aí. Faciliño para a xente da casa, É moi sencillo. Tanto a mesma cantidad de manteiga como a de fariña. Ves? Aí. Como vai quedando así pastosa. Queda esa pastiña. Ala. Entón, agora, o que vamos facer é... O truco para que non pegue ni faga grumos é este calentamento que llevemos ao leite. Entón, agora xa verás como enseguida... Ves, xa empezou a ferver. Claro. E vamos engadindo pouco a pouco e sempre remexendo, para que nin agarre, nin faga grumos. Si lle botar o Ves leite... como vai? Claro. Si lle botar o leite frío, faría grumos.
Se botar o leite frío tardaría moito en quecer aquí, e faría che grumos e agarrarías ese a bechamel. Ves, ti, se te das conta, ai, gañotas como estás hoxe. Non pasa nada, home, non pasa nada. Estás nervioso, é normal, estás perdendo últimamente, pero, bueno, tranquilo, que algún día gañarás, Xulio. Non fai máis que perder, Hoxe vai ser o día, xa verás. Milagros, axúdame, ó. Que senón... Que, Milagros, como vas? Que? Podes falar, Sí, está de maravilla. Vente. Pero os dous, Vente pa aquí, vente comigo. Vamos pala. Vente. A Xa ver. que tal vez está aquí, mira. Home, Mira a bechamel como fixo a Mau, que bonita lle queda, Ves, ahora, ves como van desfacendo os grumos a medida que vas batindo. Ten trazo, chaval, é verdade. bueno, vale para casar. Vale, pa? Para casar. A muller que te leve ten suerte. Ela non dice o mismo, Come de gorra. Teño a impresión de que xa o levaron, Milagros. Sí. Teño a impresión de que... Casei moi novo, Milagros. Ves? E ti fala igual, a bechamel. Sí. Exactamente igual que ele. Sí. Bueno. É que a miña bechamel encanta. Sí. Compra todas. Ai, Dios mío. Me encanta. Ahora poder meter o dedo se queredes, tan pronto. Bueno, no, ainda queima. Vale, Milagros, ti xa Mira vas o que mirar nos aí a manda. outra mentre eu falo ca xente da casa, Sí. que temos, creo que, primeira Pois chamada dalle aí. telefónica. Hola, que tal? Boas tardes, a quen temos aí? Hola, boas. Con quen falo? Con Manuel Rodríguez, Manuel Rodríguez de onde? de Camanzo, Vila de Cruces. Ah, bueno, outro veciño. Espera, Milagros, vente conmigo, anda, que Vamos, senón na casa van vamos te ver pa aquí. torta. Aí estás aquí Ainda conmigo. non me torta. Bueno, en Vila de Cruces sodes moito de galo, verdad? Tamén, ali. Home, é de chourizos. É de chourizo tamén. Sí. É verdade, é verdade. É de Pero pemento. bueno, a grande é o galo de corral. É de pemento sodes ou non sodes? Home, tamén. Bueno, pois imos ca pregunta, a ver se a sabe, Milagros, a ver se sabe a pregunta. A ver. Que variedade de pementos trouxo hoxe Begoña ao programa? De Oimbra, da terra dela. Correcto, 50 euros que marchan para Vila de Cruces. 50 euros que van para Vila de Cruces. Grandioso. Bueno, Manuel. Bueno, é como escollo, como vou por eles, ou mándame. Escoita, a ver, Manuel, ahora, cando deixes de falar conmigo, alguén do programa dirá: "Oi, Manuel, damos teus datos e xa che mandamos os 50... vale. Claro, Manuel. Non teño que facer eu todo, entendes? Ben. Se me chega co meu aquí. É que ti está a poner non, Sí, claro, pago todo. Oiches, e ti cociñas ou non? Eu, pouco, porque traballo e non teño moito tempo, pero unha tortillilla ou por aí. Pois tens que vir facer unha tortilla aquí ao programa. Si, cando sea de vacación non hai problema. E cando estás? Oi, alá, para outubro. Ui, para outubro, queda... Para outubro xa, a saber. Cita para outubro. A saber, pois para outubro, ves para outubro. Veña, un bico. Vale, gracias. Graciñas, 50 euros que van para Manuel de Vila de Cruces. A ti Venga. collinti, porque viñaras aquí comigo e ti marchaste a falar con A verdade, hemos Porque visto eu bueno. estaba falando dunha receta. Pero se estou falando co señor, non pode estar ti falando con Pero señor. Ya hemos visto bueno aquí, ó. baixinho. Cañota, non berres a Milagros. A ver. A ver. A ver, No, a mí non me probar. berra. Deixe de probar, a ver. A ver. Xa que está... Probar. Ah, ver, a ver. outra tamén. Como está? A Bueno, ver, home. Está un escándalo, como Pereira. está de sal? La pisas má alfombra, todo, bueno. Está bastante ben. Está ben de sal? Oh, está boa, mira. Hai que dicirlle que está ben, Está boa. Gracias. Un punto menos. Vamos xunta A ver, Begoña, a ver. a ver. A ver que nos dá a probar. A ver que nos dá a probar. Pasa por aquí. A ver. Ponte por aí. A ver. Eu tiño que o sofritiño, xa Pouco nos feito. ten que dar de a probar, Ten pouco ela xa, É que el fixo doble, porque me ten que compartir comigo. Outro fixo, botoulle 2 litros de Mira. leite, 1 litro e medio. Claro. Mira, é que leva un pouquiño de allo, Sí. unha guindilla que anda aquí, que agora vamos a sacar para darlle un pouquiño de picante, unha ceboliña picada, e o langostino, e co puntiña do pemento, metiña tamén aquí no Tamén. recheo. Ah, ese é o truco final, entón. Hombre, para que teña sabor. Ala, que pasada, Pois botalle, non tes máis langostino, verdad? Non. É que eu son de cargar yo a langostino. Bueno, pois ti queda aquí con Milagros a ver se lle convences, que eu, mentres tanto, vou Muy bien. contar á xente de Galicia cousiñas sobre o pemento, porque xa o intuía, pero agora quedoume claro. Galicia é terra de pementos, e eso está clarísimo. Hai nos pequenos, hai nos grandes, hai nos que pican, hai que non, e moitos deles teñen nome propio. O Couto, da Arnoia, os do Imbra, que os que coñecimos hoxe, Blanco Rosal, os de Punxín, Piñeira, o Mougán, o que queirades, e, por suposto, os de Herbón, eso sí. De sempre en Galicia gustounos fritilos, pero tamén moelos, para facer con eles todo tipo de aderezos.
alladas, adubos, embutidos, ou mesmo ao noso polvo á feira que se lle bota ao pimentón. Sen o pimento moído non sería o mesmo. E onde lles facemos festa? Pois en Arnolla, o Imbra, o Couto, Narón ou en Herbón. Así que non tedes excusa, poñede o pimento na vosa axenda culinaria e de papatorias. Veña, vamos a emplatar, que é o momento. Moi ben. Que? Que tes por aquí, Xulio? Ves, eu mesturei o meu sofrito co bacallau para ter así unha farsiña para poder rellenar. A ver, Milagros, vente verlle isto. A ver. Vente verlle isto. E agora vou facer uns paquetiños. Botolle aí a bechamel. Sí. Ves? Aquí. Mira, boto o relleno no pimento. Un bacallau de salado. Unha bechamel finita que fixemos así ligerita. E mira, facemos un paquetiño así chulo. Co pimiento de Oimbra. Que te parece? Vai ben? Bueno, eu esta que probe. Bueno, pero xa vas probar ahora. Ten boa pinta, pero... Xa vas probar ahora enseguida. Vou facer un máis para que quede algo para cañotas tamén. Sí, que a semana pasada non me gustou nada cando me fixeches ca torta. A semana pasada da torta, miña filla dixo que iba a falar contigo por rirte de min. Sí. Así que ahora xa te arreglarás con ela. Sí, ti pasas máis xa está. Bueno, pois ti queda aí empaquetando, vamos ver o vergoña. Vamos ver o outro. E xa está, ela está facendo como se fora un canelón, non? Sí. Parece. Ves? É como un pimento recheo. Ui. Ves? Bótalle así. Mira que pintaza, Ten pena boa. Aquí cada un véndese. Vai che gustar Hombre, ben. loco. Milagros, aquí. Mira, escoita. A ti vai che gustar máis o meu. O que faz ti? No, ela o que... Sí. Vale. A ver, Mira que bonitos quedan, tan preciosos. E agora... Así. Mira. Aí, generosos. O sea, ti a bechamel, en vez de meterlle dentro, vai por riba. Tamén lle botei unha pouquiña. Sí, Eso non o contáis. Sí. Ela tamén lle bota. Para que ligue. Pa que ligue un pouco. Non olvidarse que a bechamel a fixen eu, Eso, non olvidarse que a bechamel fixo Xulio, que a bechamel a fixen eu. Bueno, hai que darlle un punto. Veña, coloca aí, Xulio. Vou. Vai rematando co teu empratado. Seguinte pregunta para a xente da casa. Cal dos dous cociñeiros puxo bacallau no seu recheo? Cal dos dous puxo bacallau no seu recheo? 50 euros en xogo no A Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Chamade, rin, 50 eurazos. Eu sei que puxo bacalao. Damos 50 euros a min. Eu sei que puxo bacalao. Xa, Eu sei, non? Veña, produtos na mesa. Vamos probar, Milagros. Veña, vamos probar. Aquí non viñaches polo carto, Milagros. Non hai que pensar no carto. A ver, eu podía vir por comer, a máis polo carto. Pero viñaches por comer. Ai, na máis. Home. Eu quería levar 50 Ti querías vir polo carto tamén. Home. Bueno, vale. Proba aí o primeiro que queires. Primeiro de Begoña, entón. Va. Estades nerviosos ou non? Está Eu xa me nerviosismo. acostumbrei A perder. tensión. Sí, ou a perder. Ou a No, xa verás como xe non. Hoxe vou. E ti como vas? Eu estou ben, aquí estamos. Sí. Aquí estamos. Begoña, non fallamos. Vaya por Dios, gustoulle. Ai, Buenísimo. boísimo, sí. Estamos vendidos. Boísimo. Pois mira, mentre ti vas probando o segundo, hai alguén que quere gañar 50 euros e non Outra eres, vez? e non eres ti. Aquí non para de E todo o mundo dá 50 euros e a mí nada. E ti nada. E ti, parece, mira, vai probando, a ver. Vou probando, claro. Hola, que pero- tal? Boas tardes. Hola, buenas tardes. Con quen falamos? Son Clara, de Pontevedra. Clara de Pontevedra. Claro, queres 50 euros, non entendo. Hombre, claro. Claro, é que quen non quere 50 euros? A ver, Eso, coa eso, falta que me fan. eso é así, coa falta que fan. Bueno, pois, respóndeme, cal dos dous cociñeiros puxo bacallau no seu recheo? Julio. Moi ben, Xulio, 50 euros. Para mí? No, para ti non. Pa Clara de Pontevedra. Bueno, Para mí. para ti, gustan os pementos a ti? A mí me encantanme. Ves, é que o pemento que ben sabe, Oh. Hombre. A mí gustame tamén asado, Poñelo así na grella. De calquer forma. Xa, bueno, é verdade. Queres vir ao programa ou non? Bueno. Sí, home, sí. Bueno, sí. sí. Sí, anímate, muller. Eu dixo que sí, e xa está. Pois xa está, home, xa está. Pero non me veñes pedindo cartos como Milagros, bueno. Hombre, por pedir... No. A min cartos non me pides. Eu estou che regalando ora cartos. Vale? Pero despois tesme que traer unha receita a cambio. Ai, bueno, eso sí que non sei. Como non? Veña. Unha faciliña, muller, veña, dalle. A ver, mira. Bueno, pois sí, levo unha receta. Moi ben. Vale, perfecto, un aplauso.
Un aplauso para Clara de Pontevedra, que vai vir ao programa. Un bico. Clara, moitísimas grazas, un bico. Chao. Bueno, vamos alá. Dade más maus. Milagros de Santiago de Compostela, que veu cunha receita, pero quería marchar con cartos. Milagros, que tal estaba o que probaches de Xulio? A ver, antes de que me digas un veredicto. Buenísimos os dous. Están buenísimos os dous. E agora ven o pero... Pero pódome quedar cos dous? Non. No, é unha regla de arriba. É unha regla de arriba. Pero de arriba poñemos un toldo, non sei. Do xefe de televisión. Dixo, só pode ganar un dos dous. Pois hoxe botámoslo fora. Oxe. Tesme que dicir, mira, un levo pementos de piquillo, que é máis así como a ti, outro bacallau, que tamén é como a ti. É o mismo. Sí. É o mismo. Hola, balangostinos, Pues mira. come ti. Decídete, por favor, Milagros. O gañador é... Por este. ¡Xulio! Gracias, Decías ti, Xulio, que non estaba nervioso por gañar. Mira, Marcial. No, estou emocionado. Estás emocionado, estás contento. Bueno, pois, Marcial, como sempre, despides o programa, eu despido a cociña e ves comer. Un bico, Marcial, ata mañá. Chao, chao. Mañá volvemos, por hoxe non vai máis. Mañá estaremos aquí de volta pendentes dos incendios. Falaremos cun bombeiro de Narón. Tamén falaremos con Juanjo Rodríguez, que é o coñecido blogueiro, o seu blog é moi coñecido, que se chama Memorias dun neno labrego. Vai nos ensinar a combatir as pragas. Que máis temos mañá? Mañá temos o concurso Mr. Galo Bonito. E o dermatólogo Hugo Vázquez Veiga. Deixa a xente que quere merendar e andas ti a voltas, deixa merendar a xente. Hugo Vázquez Veiga. Veña, ala, Hugo, mañá non hai pementos, Outra cousa. Sabes para que ven Hugo mañá? Para que? Home, que temos que... Temos que facer cousas. Temos que comer.